onde habitan as letras. Hoxe traio-vos un arrolo. Ás veces hai xente que lle parece que os arrolos non son literatura tradicional, pero si o son. Como mostra traio-vos hoxe o arrolo que me cantaba a miña avoa cando era pequeniña. Entonces, xa temos o arrolo, precisamos un bebé. Xa temos un bebé. Comezamos! Este neniño que teño ten janiñas de dormir, ten un olliño pechado, outro non o pode abrir, outro non o pode abrir. Ai, lelo, lelo, lelo. Ai, lelo, lelo, lelo. Ai, lelo, lelo, lelo. Este neniño que teño heino de enseñar a todo, a cocer, a peneirar, a botar o pan no forno, a botar o pan no forno. Ai, lero, lero, lero. Ai, lero, lero, lero. Ai, lero, lero, lero. Arroro, arroro, durme meu neno que aí ven un cocó. Este queixo, queixolán. Esta boca pide pan. Este nariz, ispinís. Estes ollos de perdís. Esta testa testarruda, arráncate peluda! Este foi ao monte. Este viu un ovo. Este colliuno. Este cociuno. E este que era o máis gordeche pequerrechiño, comiuno todo! Ojos por alante, puntas por atrás. Burro las tijeras, no me lo dirás. ¿Qué? Bueno, pois ata aquí a miña pequena recollida acerca da literatura oral. É un pequeno tesouriño que gardou da miña infancia, de cando miña nai e meus avós me cantaban cantigas, me contaban contos ao pé da lareira. Temos que pensar
que aínda que as persoas acaban desaparecendo, a literatura é algo que pode permanecer, está nas nosas mans. A literatura oral, antes da lingua escrita, xa existía, xa había cantigas para rolar os bebés e transmitíase só de forma oral. Temos que pensar que non é algo do pasado, senón que debemos de levalo ao futuro transmitindo de xeración en xeración, aínda que as pezas onde o autor descoñecido vive grazas ás variantes, porque cada persoa as foi modificando. Algunhas pezas, como os arrolos, estaban adicados exclusivamente aos nenos e outras, como os contos, á poboación en xeral. A literatura oral ten tres grandes xéneros: a poesía, o teatro e a narrativa. E eu, neste vídeo, quixen recoller as pezas relacionadas coa poesía, como poden ser os arrolos, que son composicións literarias que escoitamos nada máis nacer, é un vínculo dos bebés cos sons da súa lingua, coa música e co ritmo, coa voz e o corpo das persoas que os queren e os coidan. Tamén acheguei recitados dos primeiros anos, como poden ser os xogos de interaccións entre pequenos e adultos para descubrir as partes do corpo, neste caso era as partes da cara, e xogos de dedos, tamén deixei un. Para finalizar, acheguei unha adiviña para cando comezan a dominar a lingua, que as adiviñas, coas súas metáforas, ao final implican un reto intelectual para os máis pequenos e pequenas. Agardo que vos sirva de moita axuda o recurso achegado e moitas grazas.